A Placemaking Week Europe búscase de pro ano 2022 e a cidade de Pontevedra postúlase con forza para acoller este congreso internacional sobre urbanismo sostible. Estamos ahora en un momento de exploración, queremos ver cuál podría ser la ciudad que acoja este evento. Evidentemente, Pontevedra nos gustaría que fuera, pero tenemos que cerrar los detalles, pero en cualquier caso teníamos muchísimas ganas de venir aquí y aprender del alcalde y del equipo de gobierno cuál ha sido el trabajo durante estos últimos años, porque para nosotros ha sido un referente, ¿no? Unha delegación da organización visita entre hoxe e mañá a cidade para coñecer sobre o terreo o seu modelo urbano. Hoxe percorreron o centro e mañá achegaranse ao núcleo de centralidade de Salcedo e ao parque forestal da Fracha. Y Pontevedra, la impresión es magnífica, ya la impresión desde la lectura, o sea, desde la investigación que hicimos previamente, pues es increíble. Estamos, yo creo, absolutamente impresionados que sea una ciudad que haya cumplido ya con los Objetivos de Desarrollo Sostenible del 2030. Yo creo que hay muy pocas ciudades en Europa que puedan decir eso. Hemos visto como la fuerza que tiene una política de movilidad y de salud a escala humana potente y cómo ese efecto tiene en el comercio y en la vida de las personas. Aínda que o eixo central da actividade é a semana do Congreso, dende a organización apostan por traballar durante todo o ano coas cidades anfitrioas. Queremos trabajar con la ciudad que nos acoge para intentar identificar desafíos concretos donde nuestra red, pues, vendrían durante una semana a también trabajar con la ciudad de Pontevedra para resolver esos desafíos y también tener una discusión amplia sobre, como decía, el futuro de la ciudad. Dende o Concello de Pontevedra agardan que os bos agoiros se cumpran e a cidade siga a estela doutras que xa acolleron o congreso, como Ámsterdam, Estocolmo ou Valencia. Dixémoslle que levamos moitos anos facendo un diseño de transformación da cidade moi potente, pero que o noso proxecto é un proxecto dinámico, un proxecto que non se acabou, está aberto a novas incorporacións e queremos aprender absolutamente de todo o mundo, non? A idea é que si se celebra o congreso no 2022 en Pontevedra, pois veñan 400, 500 persoas, técnicos, urbanistas, arquitectos, personas interesadas na calidad urbana. A intención da organización é decidir a sede pra cita do 2022 entre os meses de setembro e outubro.